O Concello da Pobra pon en marcha as primeiras ornadas de homenaxe a Carlos Mosteiro. Durante as mesmas darase o seu nome a unha rúa do casco urbán. O Concello da Pobra do Caramiñal acolleu esta mañá a presentación das primeiras ornadas de homenaxe a Carlos Mosteiro. As ornadas que se van desenvolver os días 6 e 7 de suño acollen unha mesa redonda de achegamento á vida e obra do escritor. A entrega do primeiro premio de literatura infantil do que foi gañadora a obra de Patricia Mayo un obradoiro de ilustración e a colocación dunha placa co seu nome a unha rúa da pobra. Van participar eh, pois, eh, dúas persoas das que estuveron no xurado, que son Fina Casal de Rei, é unha escritora moi moi coñecida e moi recoñecida e tamén, bueno, familia de, de Carlos Mosteiro e Blanca Ana Rechou que pertence a, a Barbantia eh Barbantia pois propuso a celebración deste pleno e colaboramos en en isto, non? E, se vai facer a entrega do primeiro premio tamén neste acto. Logo o sábado 7 de xullo ás 11:30 de 11:30 a a 1:30 do mediodía nos Ardins Valle Inclán, pois eh vai haber un obradoiro de ilustracións. A ilustradora Lxu unha brusa ben rara, unha obra de Carlos Eh, a ilustradora é eh, Julia Gema Fernández Pla e, e o sábado sete de sullo, a unha e media, eh, cando eh, se vai facer o descubrimento da placa na rúa dedicada a Carlos Mosteiro, eh, a antigua rúa eh, de travesía Fernández Varela. Patricia Mayo foi a gañadora do primeiro Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro coa obra Os Phantom, que será publicada pola Editorial Galaxia na colección Árbore o Vindeiro Outono. A obra impúsose aos 39 orixinais presentados nesta primeira edición. Eh, a gañadora este ano é m, Patricia Mayo, viguesa, estudou comunicación audiovisual na Universidade de Vigo, traballou en México, en Italia, no Reino Unido, na, na India, e fixo, escribiu e editou unha curta metraxe titulada Amigos, e tamén ten unha novela infantil, Os cabezombis cabe da mansión Espello. Neste caso, a súa novela, o xurado destacou o humor, a axilidade narrativa e tamén unha trama onde todo o que acontece non é o que é. O alcalde da Pobras, José Lois Piñeiro, destacou que con esta homenaxe e os atos previstos se dá cumprimento a un acordo plenario unanimidade dos membros do, da corporación, se decidiu homenaxear a, a este escritor, pois, eh, como decía, cartea tan reconhecido na obra, tan apreciado, e a verdade que moi famoso por esa tranquilidade que sempre, e esa afabilidade que sempre demostraba, non? Pois, efectivamente, vamos a dar cumprimento a ese mandato plenario con estas primeiras xornadas, este primeiro premio eh, literario, Carlos Mosteiro, de Literatura... <coughs> juvenil, infantil, e que, polo tanto, vamos a dar a coñecer, xa estamos facendo, a autora gañadora, recibirá xa o premio, e unhas sonadas completas que se completan con distintas actividades. Conferencias sobre, como decía Geno, sobre a figura do autor, e despois, por fin, descubriremos o nome da placa da Rúa que merecidamente se ten ganado Carlos a través da súa vida e da a súa bonhomia. Dende o Concello da Pobra do Caramiñal, convidan a toda a veciñanza a participar dos actos previstos.